Hai os outros poetas acolleu este pasado sábado a 16ª edición da Festa da Palabra, un evento emblemático que celebra a riqueza da lingua galega e honra a figura literaria destacada de Xosé Luís Méndez Ferrín, premiado deste ano. Todos coincidiron en alabar o traballo feito nesta paraxe pola cultura galega. A Península dos Poetas débese exclusivamente a Luís González Tosar. E, por tanto, parabéns, porque eu non tive a sorte de estar en anteriores edicións, pero si seguín, como non pode ser de outro xeito, a evolución desta Península, e non hai que e esta é unha obra túa, unha obra na que pides colaboración, pero unha obra na que tú tes un extraordinario protagonismo. Aquí está todo o teu facer e aquí sigues engrandecendo a cultura galega. Por tanto, eu creo que o gran homenaxeado, que o gran premiado debe ser tú, Luís. Destacar o que se logrou quedar aquí. Unha cospacio fundamental, unha cospacio que exixe do compromiso de Diputación, de Xunta, de Concellos e de institucións, un ecoespacio que, sin a presenza de Luís e a perseverancia, levamos hoxe 16 anos. Eu lembro o primeiro ano, cando viñemos aquí, a pouca fe que había no proxecto. E, bueno, teimando e teimando, temos este espazo que é increíble. Xente que ven de fora, de verdade, dá un paseo por aquí, perdes entre as esculturas e, dende logo, eu creo que este vai ser o Serralves portugués, chamo eu. Con tempo, pouco a pouco, pasiño a pasiño. Entón, bueno, o que hai que ter sorte é que Luís siga peleando, siga teimudo como sigue, siga chamando insistentemente e nós, a partir desa insistencia, pues levar a cabo ese apoio que necesita Insua. Transmitir os parabéns ao nome da Xunta de Galicia a todos os premiados no día de hoxe. En primeiro lugar, o premiado especial a Xosé Luís Méndez Ferrín, que non nos pode acompañar, acompañounos moitas veces aquí durante todos estes anos, hoxe non pode estar, pero súmase a esa lista, a ese repertorio de persoas recoñecidas nesta Festa da Palabra durante todos estes anos. E, como digo, pues quero, a través de Moncha, a través de Oriana, que está tamén por aí, que lle transmitades no nome da Xunta de Galicia o noso recoñecemento e o noso agradecemento polo seu traballo literario, o seu traballo cultural feito ao longo de todos estes anos. Este ano, dende o Carballiño, foron varios os premiados, ademais doutros moitos. Nas artes plásticas, Mercedes Gallego. Na música, Lucía Pérez. En acción social, a Federación de Autismo de Galicia. En emigración, Alberto López Barros. En cultura, na comarca, a agrupación cultural Avantar, que celebra o seu 50 aniversario este ano. E en comunicación, este medio, Badal Novas. Hai 50 anos, en 1974, ano no que uns inquedos mozos crean a agrupación cultural Avantar. O mundo remexíase con aires de mudanza e liberdade. Incluso nunha España onde o réxime franquista temaba con dureza e represión medradas por manterse fiel a uns principios nos que xa só crían uns poucos e desnortados nostálxicos. Nese mesmo ano, a dictadura máis lonxeva da Europa do século XX, a do Estado Novo Portugués, caía tras o golpe militar que todos coñecemos como a Revolución dos Carabéis, desaparecendo con ela o absolutismo fascista de parte da Península Ibérica. É neste contexto no que nacen a meirande parte das agrupacións culturais, tanto dentro como fora da Galiza. E é nese contexto no que nace tamén Avantar. Había unhas ansias enormes por saber, máis alá do que se transmitía no ensino unha familia, por aprender a nosa historia, por aprender a nosa lingua, en definitiva, por recuperar a propia identidade. Mas tamén cumpría recuperar o tempo perdido, por retomar todo aquilo que 40 anos atrás comenzara andaina coa xeración nos, coas irmandades da fala, con aquel estatuto galego truncado polos golpistas do 36. Coido que o traballo deu froito e podo dicir con moito orgullo que Avantar hoxe ten unha boa e animosa tripulación que agués un naufraxio non desexado por ninguén continuará con bon rumbo nada menos 50 anos máis. Unha gran satisfacción, pois, que a Fundación Insa dos Poetas, a través deste acto da Festa da Palabra,
se acordara de nós e nos concederan o premio á comunicación, non? Nada mellor que a palabra asociada con Badal Novas, porque nós é o que facemos, precisamente, transmitir palabras, ben a través dun medio como pode ser a televisión ou como pode ser un xornal digital. Palabras que reconfortan, intentamos sempre que sean palabras en positivo, que iso é o bo das cousas, pero sempre en positivo. O negativo xa aparece cando menos pensa, non? Entón, nós, como medio de comunicación, que temos unha trayectoria aínda realmente pequena, porque levamos solo 4 anos, pois é un reconocemento ao traballo, é un estímulo para seguir aportando de unha forma humilde, pois o posible para que as comarcas de Carballiño e Ribeiro pois teñan unha plataforma donde a sociedade, a través de organizacións, a través de asociacións culturais, pois poda transmitir ao resto o que pretende. Así que... Alberto Fernández. O acto rematou co desvelamento da escultura Espiral, unha peza orixinal do escultor Alberto Fernández, que simboliza a creatividade e a diversidade cultural do noso país. O acto rematou co himno galego con música tradicional.